A conselleira de Infraestructuras, Etel Vázquez, acompañada do delegado territorial da Xunta en Pontevedra, José Manuel Corestouriz, e o alcalde de Barro, José Manuel Fernández, supervisou hoxe as obras de mellora da seguridade viaria na PO 531. Trátase duns traballos comezados hai unhas semanas no tramo que comunica Pontevedra e Vilagarcía no acceso ao polígono de Sequeiros, no concello de Barro. Estamos a falar dunha actuación que, como se explicou, fundamentalmente é unha nova glorieta para permitir todos os xiros e todos os movementos para entrar ao polígono de Sequeiros. E tamén unha actuación que permitirá reducir a velocidade, polo tanto calmar o tráfico e tamén mellorar a seguridade. Vázquez salientou que esta actuación é unha das máis demandadas polos veciños da zona, onde se rexistra un tráfico intenso duns 18.000 vehículos ao día. Está prevista, xa se executou unha parada de autobús, tamén actuaremos na mellora do alumeado público, polo tanto estamos a falar dunha actuación completa, unha actuación que a Xunta de Galicia inviste 500.000 euros, incluídas as expropiacións, e a pesar de que ten un plazo de 6 meses, o certo é que podemos confirmar que se o tempo acompaña, esta actuación estará rematada para este mesmo verán. Estas obras forman parte dun conxunto de actuacións proxectadas polo Goberno galego para reforzar a seguridade nesta estrada entre Pontevedra e Vilagarcía, que suporá un investimento de preto de 2,5 millóns de euros. Pola súa banda, o alcalde de Barro felicitouse polas obras, unha demanda histórica dos veciños. Eu xa dixen cando se presentou esta actuación que me parecía moi acertado que a primeira actuación fora aquí, porque era un cruce moi peligroso e que dá servicio aí para o polígono e para lugares do concello, que era fundamental resolver eses problemas de seguridade. Entón, para nós é positivo, e tamén a rotonda da Devesa, porque vai permitir os fluxos e os xiros do tráfico en toda esta estrada. A conselleira asegurou que estas obras estarán rematadas no verán e anunciou que de cara a protexer e incrementar a seguridade de ciclistas e peóns, a medio prazo está prevista a construción de 3 sendas nesta PO 531 con orzamento de 850.000 euros. Unha delas será en Barro e comunicará a zona de Bretoña co polígono de Sequeiros.